Galicia. Contamos en ano 2003 cun registro oficial. Fixo un exhaustivo traballo para revisalo, para actualizalo. Decía, o último acordo que explicará o conselleiro de Facenda ten que ver co compromiso anunciado na última sesión de control no Parlamento respecto ao plan e tamén no último Consello da Xunta de Galicia respecto do plan específico das medidas que poría, perdón, en marcha a Xunta de Galicia para atender os sectores que están experimentando neste momento máis dificultades e as familias máis vulnerables polas consecuencias da guerra en Oriente Medio. Hoxe aprobamos activar un plan de algo máis de 150 millóns, 157 millóns de euros para atender a estes colectivos. O desglose sería, ahora explicará o conselleiro, 62 millóns en préstamos do IGAPE para garantir que as empresas teñan liquidez e poidan continuar coa súa actividade, as máis afectadas polo conflicto, as que máis interactúan con esa zona, 45 millóns dirixidas a axudas específicas para o sector primario, pesqueiro e agrario, e algo máis de 23 millóns de euros para reforzar medidas sociais para as persoas máis vulnerables e, polo tanto, que poidan ter máis dificultades nesta situación. A isto, recordo, hai que engadir o máis de 120 millóns de euros que as arcas autonómicas deixarán de ingresar co plan anunciado polo Goberno Central hai algo máis dunha semana. Galicia comezou a traballar desde o primeiro día conscientes de que as medidas terían un carácter complementario das do Goberno Central, xa que é este o que ten as competencias nos instrumentos que teñen maior efecto amortecedor sobre os prezos, a política fiscal sobre os impostos indirectos, pero tamén as competencias sobre a ordenación do mercado interior e sobre o comercio exterior. Debíamos deseñalas da man dos sectores máis afectados e por iso dialogamos con eles para coñecer as súas necesidades, como xa dixen. Convocamos a mesa de apoio logístico coa monitorización continua do impacto sobre a actividade económica e cun diálogo permanente cos principais clústeres e asociacións empresariais para coñecer de primeira man o posible impacto sobre o noso tecido productivo. Elaboramos un paquete de medidas para mitigar os efectos da guerra dentro das nosas competencias en liña coa analizado anteriormente. En definitiva, aprobamos unha chega de 277 millóns de euros, 157 millóns de euros aprobados hoxe que se engaden aos 120 millóns de euros que cofinancian as medidas do Goberno para actuar para facer frente ás consecuencias económicas derivadas do conflicto de Oriente Medio, mitigar os efectos da suba dos prezos en xeral para as empresas galegas e garantir benestar aos fogares máis vulnerables, complementar as medidas estatais con efectos positivos pero que son insuficientes e non consensuadas coas comunidades autónomas e impulsar as actuacións logo de falar cos sectores productivos máis afectados da economía galega, protexendo aos sectores agrarios, gandeiro e pesqueiro, transporte, logística e as empresas electrointensivas. Nada máis e moitas grazas. Hai unha biografía. El debate en televisión. Yo tenía que pensar en moverlo, porque me estoy marcando una curiosidad. Yo creo que será así un día, serio. Yo creo que la foto, claro. Aún no ponía que era ahí. Voy a ver o presidente. Hombre, vamos a ver. Yo ya me puedo imaginar. Aí vai, ten planillas. Jóvenes, yo creo que quedan todos para ir, ¿eh? Sí, están as salas a tope. Hay varias salas y hay ocho sesiones. Sí, en Vigo también. En Vigo empieza a las 12 de la mañana.